Actualmente, 6.122 empregados públicos da Administración Autonómica e de Xustiza en Galicia fan uso da tarxeta intelixente do programa Cronos. Esta tarxeta identifica de maneira conxunta o titular do posto de traballo ou cargo e a administración ou órgano no que presta servizo. Ademais, provee o empregado público de asignatura electrónica recoñecida co mesmo valor que a asignatura manuscrita. Esta funcionalidade é clave para poder realizar trámites telemáticos e garantir aos cidadáns o seu dereito de acceder de forma electrónica aos servizos da administración. A tarxeta intelixente conta con tres dispositivos distintos. Un chip criptográfico que alberga o contido digital de persoal ao servizo das administracións públicas, unha banda magnética cos datos do profesional para o seu emprego en sistemas de información que así o requiran, e a identificación por radiofrecuencia para o control de acceso a lugares de paso restringido. O programa Cronos leva asociado o control horario dende o ordenador do usuario e facilitará a flexibilidade laboral e o teletraballo.